Bueno, ahora que xa dominades a lei de Ohm, a intensidade, resistencia e voltaxe en un circuito, vamos a empezar a facer cálculos un pouco máis avanzados. En primeiro lugar, hai dúas formas de asociar os elementos en un circuito. Unha é a denominada configuración ou asociación en serie e a outra é a asociación en paralelo. Vale? Decimos que os elementos de un circuito están asociados en serie cando todos os elementos están situados un a continuación do outro. Fixadevos que este extremo da resistencia 1 está conectado con este da resistencia 2 e o mismo lle pasa a 2, así sucesivamente. Este extremo da 2 está conectado con este extremo da 3, etcétera, etcétera. Así con todos os elementos. Na configuración en paralelo non ocorre iso, senón que o que hai no circuito son bifurcacións, vale? Hai diferentes camiños polos cales se pode pechar o circuito. Entón, fixadevos, o extremo desta resistencia, desta e desta, conflúen todas no mismo punto, vale? Conflúen todas en este tramo de aquí. E o mesmo pasa co outro extremo. Todos desembocan en esta zona de aquí, vale? Entón, mentras que no circuito en serie solo hai un posible recorrido para pechar o circuito, se un electrón parte de este punto necesariamente ten que pasar pola resistencia 1, despois pola 2, despois pola 3 hasta completar o circuito. Na asociación en paralelo, non. Hai diferentes posibles camiños que levan ao mesmo punto, é dicir, se un electrón parte deste punto, pode, unha vez chegado aquí, recorrer o circuito pola resistencia 1 e completar o recorrido. Tamén outra opción sería recorrela pola resistencia 2 e completar o circuito ou recorrela pola resistencia 3 e completar o circuito, vale? Estos son como dous tipos de asociación opostos. Pode haber combinacións entre ambas, vale? Podemos ter un circuito que teña unha parte en serie, unha parte en paralelo, etc. Pero estas serían como as dúas configuracións, as dúas grandes configuracións, digamos. Entón, o que vos decía, na asociación en serie a intensidade é a mesma en todo o circuito, vale? Por que ocorre isto? En función da diferencia de potencial que apliquemos, do voltaxe, vale? Pois vai a existir unha determinada intensidade no circuito. Recordade que a intensidade é cantidade de carga por unidade de tempo, é unha corriente, vale? O sea, vamos a ter un certo número de electróns movilizados no meu circuito, vale? Ao pechar o circuito van a mobilizar un certo número de electróns. Entonces, todos os electróns que se mobilicen necesariamente van a pasar tanto pola resistencia 1 como pola 2, como pola 3, como por todo o circuito, vale? Todos os electróns que parten deste punto van a regresar ao mesmo, vale? Como a intensidade é a carga por unidade de tempo, pois a intensidade será a mesma, vale? Que vai a pasar? O que vai a ser diferente é a enerxía que perda cada electrón ao pasar por cada un dos elementos. É dicir, todos os electróns van a pasar pola resistencia 1 e van a perder unha certa enerxía. Todos van a pasar pola resistencia 2 e van a perder unha certa enerxía. E todos van a pasar pola resistencia 3 e van a perder unha certa enerxía. Que se ten que verificar? Pois que a enerxía total que levaba cada electrón sexa igual á enerxía que invertiu en todos os elementos do circuito, vale? O voltaxe ten que ser igual ao voltaxe que cae en cada un dos elementos do circuito, vale? Entón, en un circuito asociado en serie temos dúas cousas. Que a intensidade vai a ser a mesma en todos os elementos do circuito e que o voltaxe total aplicado sobre o circuito vai a ser igual á suma das voltaxes en cada un dos elementos, vale? Que pasa nun circuito en paralelo? Pois, neste caso, o que é o mismo é o voltaxe en todas as resistencias, vale? E o que varía vai a ser a intensidade. Vos imaginadevos que con esta enerxía inicial, cada electrón, bueno, párteme un grupo de electróns de este punto, non? Entón, hai un certo número de electróns que pasará por esta resistencia 1, o cal me dará unha determinada intensidade. Pero tamén haberá outro número de electróns que pasará pola rama 2, dándome unha certa intensidade.
e haberá outro grupo de electróns dos movilizados inicialmente que pasará pola resistencia 3, dando lugar á intensidade 3. Vale? Entón, neste caso, a enerxía, o voltaxe, é o mismo, vale? Todos os electróns que partiron deste punto tiñan a mesma enerxía cos que chegaron aquí e que os que chegaron aquí, vale? E o que varía é a intensidade, vale? Neste caso, fixadevos que se aquí se movilizan un certo número de electróns, ao final, independientemente do camiño que seguiran, teñenme que chegar a este punto o mesmo número de electróns. Vale? Eso tradúcese en que a intensidade total que circula polo circuito ten que ser igual á intensidade que circula por esta rama, máis a intensidade que circula por esta outra rama, máis a intensidade que circula por esta outra rama. Vale? Entón, gran diferencia entre circuito en serie e circuito en paralelo. En serie, a intensidade é a mesma en todos os elementos, en paralelo é diferente, vale? E, despois, en serie, a voltaxe en cada elemento é diferente, mentres que en paralelo é a mesma, vale? Bueno, pois imos a resolver dous exercicios prácticos, un circuito en serie e outro en paralelo. Vamos a empezar polo circuito en serie. Entón, vede que teño unha pila de 6 voltios alimentando un circuito con 3 resistencias en serie. Resistencia 1 de 10 ohmios, 2 de 5 e 3 de 15 ohmios. Entón, de primeira xa identifiquei que o circuito estaba asociado en serie. Entón, xa sei dúas cousas. Sei que a intensidade que circula por todo o circuito vai a ser a mesma, vale? Por la resistencia 1 vai a circular unha intensidade I que vai a ser igual a da resistencia 2 igual a da resistencia 3, vale? E tamén sei que a enerxía inicial, 6, vai a ser igual a enerxía que perden os electróns na resistencia 1 máis a enerxía que perden os electróns na resistencia 2 máis a enerxía que perden os electróns na resistencia 3. Bueno, eu sei que o voltaxe inicial é 6, que mo dan o enunciado. Canto vale o voltaxe na resistencia 1, na resistencia 2 e na resistencia 3? Para sabelo, podo aplicar a lei de Ohm. Sabedes que a lei de Ohm é voltaxe igual a resistencia por intensidade. A resistencia é seina e a intensidade é precisamente o que quero calcular. Entón, vou a centrarme nesta relación para intentar resolver o meu problema. Eu sei que o voltaxe aplicado total son 6 voltios, que é o que me aporta a pila, vale? Aquí o teño. E isto ten que ser igual a voltaxe na resistencia 1, que é o primeiro elemento. Pola lei de Ohm sei que voltaxe igual a resistencia por intensidade. Canto vale esta resistencia? 10 ohmios. E canto vale a intensidade? I. É unha incógnita, é o que quero calcular. Mais a voltaxe na resistencia 2. Voltaxe igual a resistencia por intensidade. Canto vale a resistencia? 5. E cal é a intensidade que circula pola mesma? I, é o que quero calcular. Mais a voltaxe na resistencia 3. O sea, resistencia por intensidade. A resistencia 3 vale 15 ohmios por a intensidade I, que é a incógnita que quero calcular. Fixadevos que aquí a I, ao ser a mesma, podo sacar factor común en este término, vale? 10 máis 5 máis 15 multiplicado por I, 10 máis 5 máis 15 son 30, entón vaime quedar I, que é igual a 6, partido de 30, vale? Se facedes o cálculo, 0,2 amperios. Entón, que intensidade circula polo circuito? Pois circulan 0,2 amperios por todos os elementos deste circuito en serie. Vale? Se quixera calcular, agora que xa sei a intensidade, exactamente canto é a voltaxe en cada un dos elementos, pois podo facelo, aplicando a lei de Ohm outra vez. A voltaxe na resistencia 1 será resistencia 1 por intensidade. A resistencia 1 son 10 ohmios pola intensidade, que son 0,2, acabo de calculala. 2 voltios, é dicir, dos 6 voltios, 2 pérdense neste primeiro elemento. Vamos a calcular os voltios neste segundo elemento. Resistencia 2 por intensidade. A resistencia 2 vale 5 ohmios e a intensidade 0,2 amperios. Xa o teña calculado e dame 1 voltio. Vale, pois dos 6 voltios, 2 pérdense nesta resistencia e 1 en esta outra. E por último, a voltaxe neste elemento é a resistencia 3 pola intensidade, o sea, 15 por 0,2 que me dá 3. Fixadevos que se verifica que 2 máis 1 máis 3 son 6, vale? Bueno,
Vamos a estudiar agora o circuito en paralelo. Entón, teño, neste caso, unha pila de 5 voltios alimentando este circuito, vale? Agora fixadevos que as resistencias están asociadas en paralelo, é dicir, unha certa corriente que parta deste punto, pues, parte da carga virá por esta rama de aquí, pechando así o circuito, outra parte da carga virá por este outro camiño, pechando así o circuito, e outra parte da carga virá por este camiño de aquí, vale? Entón, xa vin que o circuito está en paralelo, pois xa sei que a voltaxe en todos os elementos vai a ser a mesma, vale? Vai a coincidir coa voltaxe da pila, e sei que a intensidade vai a ser diferente en cada rama, porque sei que por cada rama vai a haber un número diferente de carga, vale? Entón, o que sí que se tiña que verificar era que as cargas totales que partían de aquí, fosen por donde fosen, tiñan que ser iguales ás que regresaban por aquí, vale? Entón, a intensidade total ten que ser igual á intensidade pola rama 1, máis a intensidade pola rama 2, máis a intensidade pola rama 3, vale? Bueno, pois, sabendo que a voltaxe vai a ser igual en todas as resistencias, o sea, a voltaxe da pila, que é 5, ten que ser igual a voltaxe por esta rama, aquí o poño, ten que ser igual a voltaxe desa rama 2 e igual a voltaxe da rama 3, vale? 5 voltios. E sabendo que pola lei de Ohm a intensidade é voltaxe partido de resistencia, podo calcular a intensidade que circula por cada unha das ramas. Vamos a empezar pola primeira. A intensidade nesta rama será a voltaxe entre a resistencia 1, ¿sí? 5 entre 10. Pois por esta rama circularán 0,5 amperios. A intensidade pola rama 2, pois será a voltaxe en esta rama entre a resistencia desta rama, o sea, 5 entre 5, 1 amperio. E por último, a intensidade nesta rama 3 será a voltaxe en esta rama entre a resistencia 3, o sea, 5 entre 15, que son 0,33 amperios, vale? Entón, a intensidade total do circuito será esta intensidade 0,5 máis esta intensidade 1 máis 0,33, vale? Entón, a intensidade total será 1,83 amperios. Bueno,